O noso país é un lugar onde aínda o equilibrio non se rompeu de todo. Temos que preservar este refuxio climático. Cada vez hai máis xente que quere vir aquí polo clima, polo tempo. Cada vez hai máis xente que antes lle preguntabas por que veu a Galiza, por facer o camiño, por facer un momento de espiritualidade, por religión, pero cada vez hai máis xente que di por ese refuxio climático que temos. E para iso non temos que modernizarnos tamén, se queremos facer e conseguir que esa xente que chega aquí, moita da xente que quere tamén apostar polo noso país, que coas nosas universidades, coa súa investigación, co compromiso das nosas empresas, pois poidamos avanzar. O vento destes tempos, aínda que ás veces non o vexamos, parece estar a noso favor. Para que fai falta? Poñernos ao timón, non? Para iso temos que creer en nós. Iso é unha das cuestións, non? Acreditar en nós, deixar de lado, non? Pois intentar sempre, moitas veces, pois ter algún complexo, pensar que non somos capaces e acreditar no que fomos sempre, non? No que nos trouxo até aquí e o que nos vai inspirar as mellores solucións para o futuro, non? Aproveitando as ferramentas que temos, non? Para iso, o Concello de Santiago sempre vai ser aliado, porque levamos moi a gala ser a capital dun país maravilloso. Así que, desde calquera lugar onde nos toque traballar, podemos achegar a nosa contribución.